apalpador. Eles eran apalpadores moi finos, Sancho, porque entraron nun sitio coberto e quitaron a boina. Os apalpadores que tiñamos por ali. Bueno, un saúdo a apalpadores, nenos, mañá xa sabedes. Pois temos clase. Quería mandarlle mañá. Ahora temos clase. Pero antes de empezar a clase, non sei que me dixo Anxo. A un alumno quería enviarlle un seu. Estivo este ano aquí varias veces e que hoxe non pode estar. Quero ter unha lembranza con el, con Manuel de Andrade. Hombre, por favor. Don Manuel de Andrade. É saludalo. Moi bo alumno, Carlos estivo. É o mellor que hai. É o mellor que hai. Bueno, podémonos sentar. Manuel, un saúdo grande de todo. Esta noite Trisha vai dedicar, ¿no? A dedicar yo a Andrade. Claro, ¿no? Que sí, vai para Andrade. O que preparamos aquí como protagonista Trisha. Por suposto que sí. Non nos perdas, Pero que te guste. A ver, que nota me pos. Vámonos sentar. Hoxe vai a clase de Nadal, verdade, profe? Sí, de palabras así dubidosas sobre o Nadal. Sobre o Nadal. A ver, sobre a verlo. Pois se parece ben aparte do noso alumnado Interesa. estelar que temos hoxe, Xosé Manuel Piñeiro, Laura Añón. Hoxe, se mo permites, preséntome como alumna voluntaria. Un alumnado de Champions, un alumnado do mellorciño. Trisha que vai cantar, Piñeiro que vai cantar, Laura que vai cantar. Eu estou de guardia de tráfico. Podes Xa cantar te algo. tocaba a ti, No, estou Moito- cantando. Estou toda a noite cantando. Estou Tamén é verdade, bailando. Bueno, veña, vamos lle dar aquí. Pois vamos a empezar entón, como sempre, por dona Laura de Carballo, a ver que pregunta nos van poñer hoxe. A ver. Vai ser unha cousa que eu creo que a vai saber, Xa verá, a ver, estamos esperando, está a punto de chegar. Moi ben. Nadal. Nadal, está claro que é palabra galega, pero cal é o correcto? Navidad ou Nadal ou Nadal e Natal? Eu penso que a segunda, Nadal ou Natal. Nadal e Natal. Natal, correcto, sí. Dice correcto. Na, O de Natal mire, pensei que era solo portugués. no dicionario da Real Academia Galega só ven Nadal. Pero as miñas avoas decían un refrán que entre Santos e Natal, inverno carudal. É dicir, moi mal tempo, aínda que ao gano o mal tempo é bo tempo porque houbo moita seca. Pero se a miña avoa mamá Carmen e a mamá Servanda decían Natal, aínda que non veña no dicionario, ten que ser galego. Ali no Instituto Sánchez Cantón, onde eu daba clase, decíanme ás veces os rapaces: mira, profesor, é que a miña avoa di así. Eu sempre lles decía: se a túa avoa di así, perfecto, porque as avoas son os dicionarios vivintes, e para min, palabra de avoa, palabra de academia. Sí, señor. Os malos se aproveitaban Pero diso. este apunte que fixo, claro, este punto apunte que fixo o Piñeiro de portugués, Natal. Claro, Claro. portugués é o Natal. É o Papá Noel e o Pai Natal. É o Pai Natal. A miña avoa, falando deso, tamén decía moito o Dani Novo. Está ben dito o Dani Novo? Perfectamente dito, porque decimos ano novo o ano que ven, pero ani novo é precisamente o primeiro día ou primeiros días do ano. E escríbese todo xunto, ani novo. Como se escribe xunto, pois noite bella ou noite boa, que son días de comer ben. Por eso había un paisano ali no concello de Paradela que nestes días decía: gracias a Dios e aos nosos amos, tan cheos iler se deiten como a nós nos levantamos. Ademais, estivera un tempiño en Londres e díxome a min unha vez que os ingleses, se lles falas galego así de vagarciño, enténdono moi ben. Decíame: eu dígolles ao cobrar, son 3 libras, meu, 3 libras. E o mister sacaba as 3 libras, porque me entendía. Amigo meu. Bueno, a ver, segundo alumno. Segundo alumno, máis que alumno, superalumno, porque que estea o señor Piñeiro de alumno, imos aprender todos. Bueno, unha cousa tola. A ver, pregunta para ti. Vamos a ver... Ou non, vou cambiar. Ai, Así. sobre a marcha. Sobra a marcha. Ímolo... Deixámoslo. Ai, o que Como- queira. A ver que pregunta Como nos pon. queira. Bueno, A que ver. elixan eles. A ver que pregunta nos pon. A ver. Sí, case seguro que sí, del como é de Ourense, e ali en Ourense hai moito desto. Pois, a ver, eso que vemos aí que é o que leva a Papá Noel, verdad? Sí, está claro. Eso en galego realmente como lle chamamos? Zorra ou trineu? Estos son desas palabras que eu aprendín tarde, así, chulerías axustas. Nos libros. É dicir, claro, eu en Allariz nunca na vida escoitara tal cousa, chamarlle
zorra a un trineo, non? Pero son desas palabras que vas incorporando a túa bagaxe lingüística e si sei que é zorra, Claro, non porque aquí non trineo. tiñamos estas... Acertou, claro. Acertou zorra. Ese vehículo así especial é unha zorra que é o que leva Papá Noel ou Santa Claus, pero Papá Noel e Santa Claus son costumes, tradicións importadas. Aquí, como acabamos de ver, temos o apalpador, tamén chamado apalpabarrigas. Ten outros nomes tamén. Por exemplo, alá por onde... creo que polo Bierzo falase da apalpadoira, que ven na noite bella. Ai, pola noite bella, 31. Sí, pola noite bella. Mais agasallos. Sí, tamén, non máis que castañas, ben comida. viña a mirar, porque eles viñan a mirar se os nenos comeran Claro, ben. tiñan fame Eran ou non, tempos claro. de fame, Igual. era moi importante comer ben. E falando de Ourense, lembrame tamén que, falando da neve, un chiste do Carrabouxo. O Carrabouxo, que está cumprindo os 40 anos ali en Ourense, na terra da chispa, hai un chiste del que tamén nos pode lembrar un pouco o ano que ven, a ver se temos menos guerras, ningunha nova e menos das outras. Pois o chiste di: papai, na Guerra Fría disparan con neve, si home, e na Guerra Sucia con cagalletas. Hai que botar humor, Bueno, última pregunta. Entón, si, agora Trixa. Agora Trixa, xa que hoxe vai cantar unha pregunta de algo de cantar. Sin presión, vou A ver que nos poñen Ademais. aquí. O canto de Nadal. Mire, o canto de Nadal, todos estamos dicindo aquí que é Panxoliña. Entón, primeira opción, é Panxoliña e non está ben decir villancico, que sería un castelanismo, ou ben valen as dúas, Panxoliña e villancico? Non digo nada. Pois, mira, eu diríache que o que sei que sí que é galego 100% é Panxoliña. Sí. Pero o meu avó dicía vilancico tamén, entón diría Pois que a se eu segunda digo opción. avó, palabra de avó, palabra de Sí. academia. Que aproveitaches o que dixo o profe, non? Se colaba. Todo da avó. Claro que sí, sempre falamos das panxoliñas, pero existe tamén a palabra vilancico e tamén a palabra nadaliña. A nadaliña pode ser unha felicitación, un crisma, pero tamén unha cantiga de Nadal. Un dos estudosos disto, Carlos Villanueva, di que vilancicos eran máis ben os que se cantaban nas igrexas e nas catedrais durante centos de anos en galego, así para as festas de carácter xeral. E panxoliñas as que canta o pobo no tempo de Nadal. Ben. Por eso todas estas son panxoliñas. Alegre. Non sei, querido alumnado, Sí. estamos acabando o ano, esta é a última clase do ano, no lugar, se vostedes lembran, este ano, quen foi o autor das letras galegas e a quen lle dedicamos o ano? Hai tira Valdeorras, non? Necesariamente claro, Valdeorras, un ilustre, don Fernando Don Delgado Florencio, como diu meu neto, Gurriarán. Florencio Manuel Delgado Gurriarán. E del imos ler, como homenaxe, uns versos que veñen moi ben pro día de mañá, que é a noite. A noite boa. E din así: A verlo. no mundo de malas noites e non de millores días, celebrar a noite boa parece cousa de risa. Descada así, vos cristianos, teremos de celebrar as festas de noite boa con amor e boncear. E na garda de bon tempo, botémoslle viño a Andorga. Arriba, pois, corazois, que en latín é sursum corda. Sursum corda, moi ben, arriba eses corazóns, moi ben. Non sei, señor director, Dígame usted, profe. se ten vostede por aí un calendario ou alguén sabe a que cadra este ano o día 1 de xaneiro. O día Que 1 da de xaneiro semana. é domingo. Domingo. Pois no refraneiro de Ferro Ruibal dice que cando o ano entra en domingo, vende os bois e merca millo. Os que non temos bois non vendemos nada e tranquilidade. E eu podía rematar agora... Que facemos? Nada, Se non temos bois. tranquilidade. Tranquilo. Tranquilos, Ah, sin no, problema ningún. Os de Luarto, Bueno, tranquilos. se queremos comprar algún millo tampouco ven mal. Tampouco ven mal. Tampouco ven mal. Sobre todo se temos pitas. Pois podía decirlles agora para rematar Ventureiro Aninovo.
pero non porque lles estaría dicindo que teñan unha entrada de ano así o chou incerta, porque ventureiras son as plantas e os animais silvestres. Vale, no. Así que algo máis propicio. o que lles teño que decir é, señor director, Trixa, querido alumnado, ben queridos luareiros e luareiras, bo Nadal e feliz e próspero ano 2023. Bueno, como tantas cousas, eso ten que quedar maravilloso. Anxo Guerra, Igualmente, prepararemos as libretas para o ano que ven, Para o ano que está aí ao lado. placer. Bueno,